Queridos amigos, non importa que a xente sexa de esquerdas ou sexa nacionalista ou voto PP, porque no proxecto do Partido Popular hai algo que vai máis aló das diferencias políticas e dos clichés ideolóxicos. Queridos amigos, a situación actual deste partido, que pode ser o partido do goberno dos próximos 4 anos, o único objetivo que temos é sair da crise económica. E o único camiño para acadar ese objetivo é o camiño de sumar os esforzos de todos, dos que votan esquerdas, dos que votan nacionalistas e dos que votan mayoritariamente o Partido Popular. Solamente hai un objetivo a partir do 20 de novembro, que é a recuperación económica. E solamente hai un camiño, que é sumar a todos, a todo o mundo, para intentar sair do burato económico onde estamos. Amigos, se o Partido Socialista Obrero Español tivera feito caso á intelixencia e a anticipación dos galegos no ano 2009, agora podería ofrecer un balance dunha política económica distinta. Pero non, volveu a repetir o seu erro. Volveu a non escoitar a nadie. Se tivera escoitado os galegos que pedimos un cambio no ano 9, nestos 2 anos non tería que escoitar todos os días a señora Merkel e ao señor Sarkozy dicindo ao señor Zapatero que cambia a súa política económica. Se estuvera escoitando o que decía a maioría dos de Ponteareas no ano 2009, evidente, queridos amigos, que España non estaría como está. Eso sí, como non escoitou a ninguén, o día 20 de novembro, o Partido Socialista Obrero Español vai escoitar a todos os españois. Vai escoitar a todos os españois. Por qué? Porque non escoitou a ninguén cando en Galicia iniciamos un cambio. Muchas gracias a todos. Esta es una noche muy especial para que los concellos podáis hacer la labor que os... De aquí al lado. Falta Zapatero, que no lo saca. Solo salen ellos 3 porque son el pasado remoto. Es importante...